No. Vale, o que fago ahora silencio, queda igual posto e cando
Comezamos, por lo tanto, a grabación da sesión. En todo caso, unha vez exposto por parte dos veciños, dos representantes veciñais tamén, a razón pola que presentaron as diferentes iniciativas, imos comezar, por lo tanto, coa votación para a inclusión na orde do día e como primeiro punto da orde do día os asuntos que irían fora da orde do día e o primeiro deles que é moción do consulta dos grupos municipales de BNG, Partido Socialista e PP para a dotación de beirarrúas entre a Rúa Nova e a Roza e o apoio ás demandas da veciñanza. Votos a favor? Pasamos tamén a votación do segundo dos asuntos, que é a moción consulta dos grupos municipais, BNG, PSOE e Partido Popular para a musealización do Faro de Ons. Votos a favor? A continuación, neste caso, en representación... Sí. Claro, sí. Agora vamos a dar lectura aos textos das mocións. Conviña que deras unha frase de por que ven fora da orde do día. Sí, bueno, a inclusión fora da orde do día e a urxencia, en este caso, ben motivada a que, en relación co escrito a iniciativa dos veciños da Rosa, fora retirada da sesión plenaria anterior, e unha vez que o tema se fala novamente con representantes veciñais, tendo en conta tamén xa que é un tema que foi acordado no ano 2009, creo que a ausencia xa ven perfectamente justificada, neste caso, pola antigüedade dese acordo anterior, que é o ano 2009. E outro ten que ver con que é probable que poida haber decisións de cara ao futuro, incerto, pero tamén que poida ter lugar en calquer momento en relación co futuro do Faro de Ons e, por tanto, calquera iniciativa para que ese carácter público do Faro se manteña, pois creemos que é urxente, por tanto, que debe adoptarse este acordo o máis axiña posible. Damos lectura, por lo tanto, primeiro dos escritos, a primeira da moción, que ten que ver, como digo, coa dotación de beirarrúas entre a Rúa Nova e a Roza e o apoio ás demandas da veciñanza. A exposición de motivos, a seguridade viaria e a mobilidade amable deben terse en conta cada vez máis no deseño das políticas públicas e por iso defendemos o dereito de todos os veciños e veciñas da vila a contar con espazos que lle permitan transitar con todas as garantías e sen perigo para as súas vidas. O obxectivo é conformar un contorno viario seguro e tranquilo, fomentando a convivencia de todos os medios de transporte e sistemas de desplazamento, así como repartir de xeito equitativo o espazo público, garantindo que as vías ofrezan unha mobilidade universal nun espazo continuo de seguranza viaria. Con data 5 de xuño de 2024, consta no Concello un escrito no que varios veciños e veciñas do lugar da Roza solicitan a dotación de beirarrúas no vial, en todo caso sería 5 de maio, non? Lo que vimos aquí era un erro na data. Solicitan a dotación de beirarrúas no vial entre a Rúa Nova e a Roza, coñecedores do convenio de colaboración entre o Concello e a Deputación Provincial de Pontevedra para a mellora do vial EP 1302 entre a Rúa Nova e a Roza, onde non consta a construción de beirarrúas tal e como se acordara na sesión plenaria do 7 de 10 de 2009, a veciñanza insta a que o Pleno da Corporación apoie as súas demandas. Os grupos da Corporación Municipal consideramos necesario, de acordo co solicitado pola veciñanza, insistir na ausencia da execución desta obra tan longamente demandada, coa que se solucionarán os problemas de seguridade viaria dunha zona na que se atopan a igrexa parroquial, o cemiterio municipal e o acceso a varias playas, así como o espazo da Rede Natura Cabo Ura. Por todo anteriormente exposto, os grupos do BNG, Partido Socialista e Partido Popular, acordan levar a pleno a adopción do seguinte acordo: apoiar as demandas da veciñanza da Roza sobre a dotación de beirarrúas do vial entre a Rúa Nova e a Roza, así concretamente cumprir co acordo plenario do 7 de 10 de 2009, no que se di textualmente solicitar á Deputación Provincial a redacción do proxecto técnico das obras de urbanización do vial Rúa Nova-Roza necesarias para acadar unhas condicións de uso máis adecuadas do devandito vial, moi utilizado polos veciños de Beluso, tanto a nivel peonil como de tráfico rodado. Segundo, instar a Deputación Provincial de Pontevedra que modifique o proxecto e conste a dotación de beirarrúas. E terceiro, dar traslado á Deputación Provincial de Pontevedra deste acordo plenario. Esta moción está suficientemente exposta por parte da veciñanza no texto, se algún voceiro ou voceira queren intervir en relación con este asunto. Procedemos, por lo tanto, á votación desta iniciativa que surde, como digo, da veciñanza de A Roza. Votos a favor?
Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción conxunta dos grupos de BNG, Partido Socialista e Partido Popular para a musealización do Faro de Ons. A Asociación Ecoloxista de Bueu Andosilla, a Asociación de Amigos das Embarcacións Tradicionais de Bueu Os Galos e a Asociación Micolóxica Naturalista de Bueu Liboreiro tiveron coñecemento pola prensa de que o Faro de Ons xa está automatizado dende o ano pasado e que o día de hoxe a presenza do fareiro nas instalacións xa é descontinua. É algo que hai que lamentar dende o punto de vista cultural e histórico, xa que os fareiros forman parte do patrimonio cultural da Illa de Ons, tanto pola súa labor de conservación do actual edificio como pola participación ao longo da historia na vida cotiá da illa, xa que, entre outras cousas, exerceron como profesores en determinadas épocas da historia da illa. Ademais, o Faro de Ons e os fareiros xogaron e xogan un papel importantísimo na historia marítima da ría de Pontevedra, das Rías Baixas en xeral. Testemunha de numerosos naufraxios e parte moi activa na mellora da seguridade marítima da zona. O propio edificio é un museo en si mesmo, xa que conserva moitos elementos orixinais da súa inauguración en 1926, como a baldosa de cerámica da Cartuja que recubren as paredes ou os teitos decorados con madeira de cedro. Ademais, conta xa cunha importante sala-museo con elementos de gran relevancia histórica e náutica, como, por exemplo, lámpada chance con capillos de 85 milímetros que foi a primeira en iluminar o faro e que aínda funciona. A súa ubicación tamén é idónea para a vista, xa que, ademais de ter un fácil acceso, é un miradoiro único sobre as Rías Baixas dende o mar. Desde ali podemos ver as rías de Arousa, Pontevedra e Vigo, coa illa de Sálvora ao norte e o arquipiélago de Cíes ao sur. De feito, unha das rutas máis frecuentadas e máis bonitas que fan os visitantes á illa no verán é a propia ruta Faro pola súa beleza paisaxística e panorámica, aínda que a día de hoxe, lamentablemente, non se pode visitar o propio Faro agás con visitas concertadas. A súa amplitude permitiría habilitar outras zonas para uso museístico para as cales non han de faltar contidos da historia marítima da zona e o privilexiado do lugar, os naufraxios na contorna de Ons ou nas Rías Baixas, o fareiro nas illas, historia da sinalización marítima, etc. Tamén se pode dotar de contidos sobre o Parque Nacional das Illas Atlánticas, fauna, flora, etnografía, etc., do cal é un referente patrimonial. Esperta un grande interese entre os visitantes das Illas Atlánticas, polo que sería un lugar moi visitado. Lembramos que a Illa de Ons recibe máis de 130.000 visitantes ao ano e forma parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas, polo que non lle faltarían visitantes ao museo. É sabido que cada vez máis se automatiza un faro, que cada vez que se automatiza un faro comeza o declive do edificio en sí, xa que o feito non estar habitado e carecer dun uso concreto fai que se vayan deteriorando este tipo de instalacións. Noutros casos, rematan tendo un uso privado, converténdose en restaurantes ou hotéis. Entendemos por isto que Faro de Ons debería ter un uso público e converterse nun museo dos faros, ben a nivel das Rías Baixas ou a nivel galego. Por todo anteriormente exposto, os grupos do BNG, Partido Socialista e Partido Popular, acordan levar a pleno a adopción do seguinte acordo. 1. Apoiar as demandas dos colectivos Andosilla, Os Galos e Liboreiro e solicitar á Autoridade Portuaria de Marín a desafección deste faro de cara á súa reconversión nun espazo museístico dos faros. E 2. Dar traslado á Xunta de Galicia deste acordo plenario para que se comece cos trámites do faro como museo. Este é o segundo punto que se engadiu a través da Xunta de Voceiros, que entendemos que completa, neste caso, tamén a iniciativa, esa primeira proposta de acordo. Abrimos un turno de intervencións, se procede. Pasamos a votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a proposta do Concelleiro Delegado de Urbanismo, Mobilidade Segura e Sostible Patrimonio Municipal relativa á aprobación definitiva do estudo de detalle relativo ao reaxuste das alineacións no ámbito do solo urbano non consolidado denominado POL 12, Rúa Nova da Riba Cruce, expediente 898-2023. Do lectura rápido o dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 24 de xuño, que ten a seguinte votación. Votos a favor 5, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista, votos en contra ningún, abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Polo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra o Concelleiro de Urbanismo. Bueno, boas tardes. Se trae hoxe aquí, bueno, pois a
esa aprobación definitiva do estudo de detalle, que é instrumento de planeamento, neste caso, que corresponde a este POL 12 do centro de Beluso. Xa se aprobara inicialmente, se enviou informes sectoriais, que en este caso foron Patrimonio, a AXI, a Axencia Galega de Infraestructuras, e a Deputación Provincial, Patrimonio por determinados elementos patrimoniais que están na súa contorna de protección, e a AXI e a Deputación, porque son os dous viais que flanquean, en este caso, pois esta unidade de actuación. Unha vez elevado ao informe destes tres informes sectoriais, cada unha das administracións informaron e, houve que facer unha serie de modificacións no documento, unha vez tamén acordadas con eles previamente en varias reunións que se tiveron, sobre todo con Deputación e co AXI, e o resultado é o que se trae a aprobación definitiva. Conta xa cos informes tamén, en este caso, da arquitecta municipal e da técnica en Administración Xeral do Departamento de Urbanismo, e se culmina, en este caso, o que sería a ordenación deste tal. Xa está presentado tamén desde aí uns días o proxecto de reparcelación, que sería a segunda parte de todo este procedimento, que é o que culmina co reparto dos novos lotes, tanto de resultado para os particulares, como en este caso para o Concello, en canto a dotacións e zonas verdes e zonas libres. Un poquinho eso, o sea, a aprobación definitiva. Se superou toda esta fase, que foi un poquinho longa e un poquinho que hubo pelexar un poquinho con estas dúas administracións, porque son titulares destes viais e sempre van a ter unha observancia máis desde o punto de vista do funcionamento dos seus viais que a veces como poden funcionar as nosas cuestións. Entón, este é o resultado e creo que por fin podemos falar con éxito de que se trae a aprobación. Abrimos unha primeira quenda de intervención, se procede. Sí, María. Ola, boas noites a todos. En primer lugar, agradecer ao Concelleiro de Urbanismo a explicación dada hoxe. Gustaríanos que houbera sido na comisión informativa. Vai por diante a boa vontade do presidente da comisión, pero en temas deste ámbito, creo que tendo o señor Villanueva unha dedicación, non estaría de máis que se acercara ás comisións para disipar as dúdas da oposición e facer unha exposición o máis completa posible. Desgranando un pouco o estudio de detalle, vemos que foi presentado en maio do 23. Despois houve un plazo de exposición pública, co seu correspondente período de alegacións, ao igual que os respectivos informes de Patrimonio, Deputación e AXI, como administracións afectadas. E para que estes informes fosen favorables, houve que correxir ou modificar unha serie de cousas, sen ter en conta o que quedaba polo camiño, solo tirando para diante para estar no día de hoxe aquí. E por que digo isto? Porque alá por decembro do 22 o Concello firmaba un convenio para a cesión dunha parcela en Beluso. Ese mesmo día o alcalde Félix Juncal decía que enchíaselle a boca dicindo que ese era un trámite necesario para que puidera diseñar o Beluso do presente e do futuro. O Goberno indicaba que se trataba dun convenio gratuito vinculado á aprobación dos instrumentos de xestión urbanística necesarios para o desarrollo urbanístico. Todo isto nun prazo máximo dun ano e medio, o cal remata este mes, en xullo do 24. Grazas a este convenio, o Concello pudo realizar as obras de mellora do aparcadoiro de Beluso, unhas semanas antes, por certo, das eleccións do pasado ano, casualmente. Se revisamos os informes da Deputación de Pontevedra e da Axencia Galega de Infraestructuras, da AXI, vemos como neste caso a Deputación nos describe como antecedentes a solicitude por parte do Concello do cambio de titularidade do tramo final que abarca o PQ 4+030 o PQ 484 da Estada 1301 Alto da Portela, Belusa. Tamén nos li que o estudio de detalle ten por obxecto a formalización dun espacio central na trama urbana da Rúa Nova, de modo que se reordenan as accesibilidades e se completa a oferta dotacional dos espazos libres.
Este informe fai referencia tamén á configuración do viario da nova apertura, falando da sección tipo da mesma, donde tanto os carriles de circulación como as beirarrúas non cumplen cos anchos mínimos exixidos por este ente provincial. Aí é onde podemos presupoñer, debido á información por parte do Concello hacia a oposición, que se puxo en riba da mesa e que despois que despois de transferir este tramo final ao Concello, a Diputación podería asumir o novo vial que desembocaba na PO 315. No que sí que temos dúbida é que se dera todo este suposto, quen sería o promotor da urbanización do vial, o Concello ou os particulares que estarían interesados en poder edificar. Con respecto ao informe favorable da AXI, vemos que este ven condicionado pola transformación do vial que unía a estrada provincial ca autonómica, nunha vía en fondo de saco, é dicir, sin saída. E non é que sexa algo temporal. A propia ASI di que debido ás alineacións das edificacións establecidas no documento que hoxe traemos aquí neste estudio de detalle, estas impedirían que nun futuro a execución deste vial, desta intersección, evidenciando que para o Concello o prioritario é o desarrollo urbanístico, non a apertura do vial, senón non claudicarían con isto. Con todo isto que quero dicir, pois que o goberno do señor Juncal non lle sale ningún proxecto, xa sea porque se realiza sin planificación algunha ou por falta de comprensión lectora á hora dos pregos dos distintos programas. Poñamos como exemplo Pan Ágora, tivo 3 convocatorias. En cada unha delas presentouse un proxecto distinto. No primeiro foi Beluso, onde había un malestar palpable dos veciños pola eliminación dos aparcadoiros, e un segundo foi Agrelo. O segundo non se executou por actuar nunha vía que non era de titularidade municipal, deixando estes proxectos nun caixón e co correspondente pérdida de diñeiro. En resumen, debido a que o Goberno non comparte información en materia de urbanismo ca oposición, nin vemos intención de que o faga, nós non podemos apoiar unha moción que non se entere o coñecemento da intención real ca que se promove este estudio de detalle. E que quede moi claro, nós non estamos en contra de ningún desarrollo urbanístico sostible e que beneficie aos veciños de Bueu. O que si non vamos a dar é un cheque en blanco a este goberno. O noso voto é a abstención. Moitas gracias. Unha intervención máis, casi por alusión, ao concelleiro de Urbanismo. Bueno, que non sei que se refire cando fala de intencións. Nos, en este caso, estamos desenvolvendo planeamento, puro e duro, nada máis, non hai intencións. Hai, en este caso, un dictado que é o que marca o plan xeral de como se ten que desenvolver un polígono destas características en solo urbano non consolidado e o que fixemos, nin máis nin menos. O vial, as zonas verdes, lle corresponde o seu custo aos propietarios. O sabe perfectamente, non se pode desviar a que o faga a Diputación, porque estaríamos incumplindo, neste caso, coa legalidade establecida. Si se refire ás intencións co tema de que ahora mismo rematan un fondo de saco, terei que dicir que foi, en este caso, casi unha imposición da AXI, porque se nos aconsellamos, en este caso, ao seu criterio, ese polígono se sería irrealizable. E se temos en mente como é ahora mismo o entronque que hai diante do aparcadoiro que hai ali, ese radio de silo, bueno, pois querían algo parecido ou superior, o cal borraría a configuración que temos no noso plan xeral e iso que fomos a defender a Santiago. Eu, como concelleiro e relator do proxecto, parecería que entendíamos que se estaban, en este caso, excedendo nas súas apreciacións. Se estaban excedendo, porque eso inviabilizaba completamente o tal. Entonces, decía que non sabe por que estamos aquí. Eu creo que sí, estamos aquí, afortunadamente estamos aquí. Porque si tuviéramos que facer esos radios e o que nos marcaba AXI, os en día non teríamos polígono. Entonces, afortunadamente, estamos aquí. De cara ao futuro, hai alternativas, claro que hai, que pasarían porque unha reconfiguración da saída tanto do vial provincial como da reversión dese tramo que pasa por diante do polígono da AXI para o Concello. Entonces, xa serían toda unha trama urbana e se podría dar perfectamente de saída co radio de Silo que o Concello estipule e non teríamos que apoyarnos tal. Antes de acometer estes cambios, evidentemente, que se falou con máis enxeñeiros que coñecen se serían necesario acometer estes radiosiros e non había unha palabra unánime ao respecto. Pero, que nos quedaba? Pois plantarnos diante da AXI, leválos a un pleito e estar falando disto dentro de 3 anos co retraso que significaría e non abordar
creo que é unha peza importante para o Centro de Bluso e para o propio Concello de Bueu. Estaremos falando dentro de 3 anos quen teña razón, se o Concello ou a AXI. Entón, optamos por esta situación intermedia que creo que é moi beneficiosa e digo que ten solución de cara ao futuro, como está planeado no noso plan xeral. Co tema das comisións, eu non teño inconveniente en acercarme ás comisións que teño feito en outras ocasións. Seguramente os meus compañeros se despistaron de avisarme, se non teria ido porque son temas complexos, porque sei que, representa certa dificultade, pero non teño inconveniente, cando me chamedes vos ou cando me chamen os meus compañeros, me acerco e sin problema. Seguramente a mí tamén me despistei, porque non me trato, xa digo, non teño inconveniente por acercarme e, aparte, prefiro ir e dar as explicacións porque me gusta e porque tamén, me gusta que todo o mundo sepa un poquinho de que van estes temas, que a veces parecen máis complicados do que son, se nos explican da maneira precisa. Pero, como decía, afortunadamente, hoxe estamos aquí aprobando definitivamente o estudio de detalle e con garantías de que se manteñen os estándares, se manteñen as edificabilidades e non se perden, neste caso, nin para os particulares nin para o Concello. Un segundo. Sí, un momento. No, un segundo. Para aclarar unha cousa. Vale. No, digo, se non hai ningún voceiro máis ou voceiro, abrimos unha segunda quenda, en todo caso, se hai algunha palabra máis, vale, Alberto Moitar. Vale, eu non quería estropear o conto a María, pero bueno, xa que me mencionou, se quedache con algunha dúbida, podeche preguntar. Non se preguntou dentro da comisión. Eu preocupome de estudar todos os asuntos. Non son un experto en urbanismo, pero sí que os estudo. Procedía, entonces, unha aclaración, básicamente. Abrimos se procede unha segunda quenda, se non, vamos á votación. Pasamos, por lo tanto, a votación da aprobación definitiva do estudio de detalle POL 12, a Rúa Nova Beluso Cruce. Votos a favor da aprobación? En contra? En contra? Abstencións? Sí, un en contra. Contabilizaste, non? Un en contra e o resto abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Proposta da Alcaldía de prórroga da segunda anualidade do contrato do Servizo de Colaboración na Xestión Tributaria, censual inspectora recadadora na xestión dos expedientes sancionadores en materia de tráfico, expediente 1695-2024. Este asunto foi dictaminado tamén na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 24 de xuño, que ten a seguinte votación. Votos a favor, 9 da totalidade dos membros da corporación, por tanto, representantes ou membros dos grupos do BNG, Partido Popular e Partido Socialista. O dictamen, por lo tanto, é favorable. Non sei se, por parte do concelleiro, le facenda querer dar explicación, neste caso, a proposta. Alcalde, que é a proposta do alcalde? Sí, le ofrezo ao concelleiro. Se non todo caso, dou lectura simplemente o que serían os puntos do acordo que din o seguinte. Primeiro, prorrogar o contrato administrativo do Servizo de Colaboración na Xestión Tributaria, censal, inspectora e recadatoria na xestión dos expedientes sancionadores de tráfico do Concello de Bueu, celebrado entre o Concello de Bueu e a Mercantil e Gestión Tributaria Territorial, formalizado un documento administrativo asinado o 2 de setembro do ano 2021 e incorporado ao libro electrónico de contratos do Concello con número 2021-0007. Por unha segunda anualidade contada a partir da data de expiración da primeira prórroga, vencendo a segunda prórroga do contrato o 1 de setembro do ano 2025, segundo establecido na cláusula terceira do contrato que deriva do establecido no apartado 4.1 do cadro de características do contrato, en adiante CCP, incorporado ao PCAP como anexo 1. 2. Notificar o acordo a adxudicataria, gestión tributaria territorial, e dar traslado da mesma ao responsable do contrato e ao Departamento de Intervención para o seu coñecemento e efectos. 3. Ordenar a publicación do correspondente anuncio na licitación correspondente a este contrato publicada no perfil do contratante do Concello de Bueu e no tabuleiro de anuncios electrónico. Estes son os 3 puntos do acordo. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Pasamos, por lo tanto, a votación da proposta. Votos a favor. Apróbase por unanimidade.
Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a actuación de Costa do Estado no Paseo de Agrelo. Hai un ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 24 de xuño que ten a seguinte votación. Votos a favor, 4 do Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra, ningún, abstención 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e un do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a voceira a palabra. Moitas gracias, alcalde. Boas noites a todos e a todas. Vou a dar lectura á moción e logo farei unha pequena intervención. Nos últimos meses, debido ás fortes choivas que azoutaron Galicia, o Paseo de Agrelo sufriu diferentes danos, entre os que destacan desprendementos do propio firme da beirarrúa da vía, froito especialmente do paso do temporal Carlota, en febreiro de 2024, que desviou o curso do río, que transcurría en paralelo á estrada, provocando o afundimento de parte do paseo e caída de árbores. Porén, a pesar de que xa transcurriron varios meses desde estes feitos, Costas do Estado non tomou ningunha medida para garantir a seguridade de viandantes e condutores, a pesar de ser coñecedores do mal estado da zona a través dunha visita do xefe provincial de Costas. Nestes intres, e a piques de comenzar a tempada de verán, o estado do paseo e da praia é se cadra aínda peor que cando se derrumbou o firme. Ante a situación de inacción de Costas, organismo dependente do Goberno Central, o Goberno local de Bueu anunciou a realización dunha actuación de emerxencia con fondos propios, procedendo ao valado perimetral e a instalación dunha senda de madeira con pasamáns, o que, ademais, estreitou o propio carril de circulación. A pesar de se tratar dun espazo de titularidade estatal, o Concello investiu 3.000 euros nas anteditas actuacións, un feito que, ligado a que, tal e como se coñeceu a través dos medios de comunicación, Costas do Estado propúsose que fose o Concello quen asumise o pago da reparación, remitindo un informe de danos, unha proposta de reparación e unha autorización para as obras, sen que se solicitase por parte do Goberno local, representa, de facto, unha falta de acción total por parte de Costas, ademais dunha falta de atención por parte do organismo estatal das súas propias competencias, unha inacción que supón un gasto directo para os propios bouenses. Aos 3.000 euros investidos polas arcas municipais en solucionar o problema de Costas, súmase o gasto feito polo Concello para redactar un proxecto para o Paseo de Agrelo. Nese caso, ademais, Costas nin sequera solicitar o proxecto e foi o Goberno local quen, sen consultalo con eles, decidiu gastar 18.000 euros nunha proposta para un espazo que é titularidade estatal e que implica a perda duns fondos nun proxecto que corre o risco de quedar esquecido nos queixóns. Xa que logo faise imprescindible que desde a Corporación Municipal se exixa a Costas do Estado que asuma as súas competencias, así como que financie a reparación integral do paseo e reintegre o custo das actuacións desenvoltas a toda agora por parte do Concello de Bueu. Polo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Costas do Estado a asumir o mantemento e cuidado dos espazos da súa titularidade no Concello de Bueu. Segundo, instar a Costas do Estado a realizar todas as obras necesarias no Paseo de Agrelo para restauralo ao seu estado anterior aos desperfectos dos últimos meses. E terceiro, instar o Goberno local a reclamar as cantidades económicas investidas no Paseo de Agrelo por parte do Concello de Bueu. Bueno, creo que a explicación, tampouco ten por que ser moi larga, dado que está moi ben explicada na moción. Tamén foi un tema que xa se tocou un pouco xa de refilón no pleno pasado, no pleno do mes de xuño. Todos, creo que os que estamos aquí, todos somos coñecedores de como está en este momento, cal é a realidade do Paseo de Agrelo, que a pesar de que por parte de Costas do Estado, na promediación do xefe provincial, que se comprometeron a levar a cabo esas obras de mellora e de reparación, sobre todo antes, incluso comprometéndose antes de que empezase a tempada de verán, pero a realidade é outra ben distinta. Estamos a 1 de xullo e as cousas, a situación e o espazo está como está. De feito, ben decía hai un mes ou hai un mes e medio, o Goberno, a través do alcalde nos medios de comunicación, que, dado que Costas non actuaba, que tiña que
actuar, en este caso, o Concello, que se iban a investir cerca de 3.000 euros nesas obras que eran urxentes, que eran necesarias e que eran, sobre todo, de emerxencia, para, sobre todo, garantir a seguridade non só dos peóns, sino tamén dos vehículos que por ali circulan. Entón, creo que así como se fai con outras administracións e dentro do goberno se reclaman a outras administracións para que se fagan cargo do mantemento dos servizos e dos espazos, neste caso creo que, e así tamén o dixen no pleno pasado, aquí do que se trata é simplemente diso, de instar a Costas, primeiro, a que dunha vez por todas que se fagan, que asuma o mantemento deses espazos e, sobre todo, que o Concello reclame tamén eses gastos que está facendo, onde, por dicirlo de algún xeito, non lle correspondería e que, que entendemos que se ten que facer porque, non porque este obrán este aí, senón porque, sobre todo, por garantir, como decía antes, a seguridade dos peóns, pero creo que tamén é importante que cada quen que asuma as súas competencias e que, que si cando se teñen que facer as obras e hai que pedir as correspondentes autorizacións, o primeiro que se nos di que se fala de titularidades, que se asuma tamén aquí en este caso facendo, cando toca, as obras que corresponden. Nada máis de momento. Moitas grazas. Abrimos un turno de intervencións, unha quenda de intervencións. Xosé Leal. Ben, boa tarde, noite a todas e a todos. Atopámonos aquí nunha moción, como ben indicou a voceira do PP, que casi lle surdiu no anterior pleno coa exigencia que lle estábamos dando a Portos de cumplir co que estaba facendo o Concello na súa zona e por iso non deixa de ser, ao noso entender, unha proposta diametralmente oposta ao que defendía os grupos do goberno e que o PP non defendeu, senón que, ademais, se dan circunstancias non diferentes, sino, como ben dixen hai escasos segundos, diametralmente opostas entre a actitude de Costas do Estado e de Portos de Galiza. Partindo da base de que, como xa indicou o alcalde e varios concelleiros en numerosas ocasións, efectivamente, nós somos coñecedores de que Costas do Estado ten que cumplir con bueu en ese tramo do paseo José Solla, o temos falado cos técnicos de Costas in situ, o ten falado o alcalde de xeito telemático con técnicos de Costas e tamén me consta que outros membros do goberno falaron incluso co propio subdelegado do goberno. Esa é, digamos, que unha das cuestións que o goberno ten riba da mesa, que é o que se apuso por diante de todo e é que Costas se comprometa a executar, a revisar e refundir, digamos, ese proxecto inicial que había do 2008, se mal non me equivoco, para facer un novo proxecto aí en esa zona. Ese é o compromiso que quere arrincar o Concello de Costas e para iso ten a súa capacidade negociadora e ten esa empatía con ese proceso para que realmente se leve a cabo. Non quita de que os traballos que se fan na praia de Agrelo, que precisamente o alcalde foi hoxe a comprobar como estaba o estado dos traballos na area, non deixa de ser unha cuestión que en determinados momentos, se a Costas fai falta comentarlle de que teñen que digamos, que pagar eses traballos, se lle comentará como se lle ten comentado e como se lle ten negociado con eles, digamos, polo menos esa opción, para a nosa opción A, que se leva a cabo o proxecto completo. E digo diametralmente oposto esta reclamación porque, con respecto a, se poñemos nunha balanza Portos e Costas, non é porque cada unha estea nunha administración gobernada por un partido diferente, porque ao final as dúas estiveron xa gobernadas por ambos os partidos, pero quizáis a actitude de Portos non deixa de ser unha actitude recaudatoria por todo e cada un dos eventos, actividades, de calquera cousa que se faga no seu dominio, cando con Costas, precisamente, e ese é un dos puntos a favor tamén, que hai que
recoñecerlle a costas do Estado, tanto os que están agora como os que puderan estar en outros anos, é que realmente non se lles tira nada aos concellos. Cando fan as desafectacións, cando fan, en este caso, se non son as desafectacións, cando fan as concesións administrativas, os concellos non se nos obriga a pasar por caixa, como pasa con portos. E iso é unha diferencia bastante sustancial. Non será unha diferencia sustancial para vostede, porque quere aquí contrarrestar e facer ese envite co PSOE porque están no goberno de Madrid, pero realmente para a ciudadanía de Bueu, claro que hai moitas diferencias entre o que fai Costas e o que fai Portos. E eu creo que o poden comprobar e o saben porque temos a nave de remo, precisamente unha concesión pola que o Concello non lle paga nada a Costas. Non lle paga non porque o Concello sexa moroso, porque Costas non lle pide. Ainda trouxo o alcalde fai uns meses a colación, pois cando Portos de Galicia pois quería cobrarnos unha millonada por usar unha deses espazos lúgubres que ten no Porto de Beluso e que, como ben facía referencia o señor Torres, foi cando eu dixen que os acordos plenarios estaban para controlarse, era precisamente por ese tema das casetas do Porto de Beluso, e efectivamente é un modo de proceder totalmente diferente de Costas e Portos. Nós vamos a votar en contra porque nós, a parte de reclamación e a parte dos compromisos de Costas, o estamos negociando como goberno estamos encima do tema e estamos seguros de que chegaremos a bo porto e, sobre todo, o que non nos gusta como goberno e que non lle gusta seguramente a ciudadanía é que se intente meter nunha balanza o trato de Costas e o trato de Portos con Bueu, porque poderíamos facer incluso un chascarrillo dicindo que o trato de Portos máis ben é de darlle as costas a Bueu, o sea que nós entendemos que debemos votar a moción porque en contra, pois porque non estamos de acordo con estas reclamacións que aquí se poñen. Ben, algunha intervención máis? Celso. Nós vamos a votar en contra tamén da moción porque entendemos que a petición de que lle cobremos a Costas cando eles non nos cobran nada a nós, polo Club do Remo, polo museo, a pista da Banda ao Río, todo está en Costas e non pagamos un canon. E aquí, se queremos cortar unha calle no verán, temos que pagarle a Portos. Entón, vos outro día votastes en contra de que se lle cobrara a Portos e agora pasades unha moción ao contrario, cando a outra administración nunca lle pideu nada ao Concello de Bueu, que había que pagar unha taxa por facer unha festa, e nós, por facer unha festa da Banda ao Río, temos que pagarlle a Portos por ocupar, porque os rapaces poidan ir ali aos cochitos. Eu non miro unha moción un pouco contradictoria do que votastes na outra moción, cando a outra moción era unha cousa moito máis lógica, porque é todo un mantenimento do frente marítimo, e agora que se fixe unha pasarela que vale 3.000 euros, que non sei se vale 3.000 euros, pois algo habrá que facer. Tampouco non nos cobran nada a nós durante todo o ano, eu entendo, e nós vamos a votar en contra. Non sei se é oportuno, non solamente un segundo turno, en todo caso que o alcalde introduce algún elemento, xa que hai unhas referencias, en este caso tamén directas e persoais por parte da voceira que dá lectura a moción, para coñecer un pouco tamén os antecedentes deste asunto e o que por parte da alcaldía se ven non solamente xestionando, senón insistindo nesa xestión, nesa queixa, incluso nesa crítica a costa do Estado que non vai a cambiar, non vai a variar. Pero, obviamente, como goberno municipal tamén temos unha responsabilidade e intentamos e procuramos sempre, primeiro, ser respetuosos cos representantes de todas as institucións e administracións públicas, leais, obviamente, tamén coas persoas e cos cargos tamén que ostentan esa representación. Procuramos empatizar sempre, e creo que ao longo de todos estes anos dificilmente hai declaracións desa alcaldía ou do goberno municipal un pouco disonantes, sobre todo nas formas, non? Pero tamén insistimos moito en que pedimos reciprocidade, por lo tanto pedimos para o Concello o mesmo trato, non? De
respeto e de equidade tamén, e no que se nos discrimine por razón, neste caso, de cor política, non? Podemos entender que pode haber, pois certos, vamos a dicir, privilexios. Pero cando eses certos privilexios van a máis, obviamente o goberno municipal, por sentido de responsabilidade, co alcalde a cabeza, ten o deber de manifestar a súa protesta e a súa queixa, non é facela valer donde faga falta. En relación co hacer, se podemos denominar así, comportos, eu creo que os motivos foron expostos suficientemente. Non solamente é que o Concello ten o dereito e o deber a exixir o pagamento de parte, e sempre manifestamos así, dos gastos que vimos asumindo sistemáticamente fora de ningún convenio, por lo tanto, relación ao compromiso por parte do Concello despois do ano 2006 da represión dos espazos portuarios, senón que unha parte deles, e despois de advertirlle e de pedirlle en varias ocasións que asuma, neste caso, as súas responsabilidades e diante desa negativa, o Concello, como digo, procederá a reclamar os gastos que así considere oportunos. Pero, en todo caso, manifestamos tamén que o Concello seguirá velando polo cuidado, polo mantemento e conservación deses espazos. De igual xeito, en ámbito de costa, neste caso no paseo da Agrelo a Portomayor, paseo José Solla, e tendo en conta o estado no que se atopaba, afortunadamente a día de hoxe xa cambiou sustancialmente, o Concello decidiu acometer unha primeira actuación para darlle seguridade, un mínimo de seguridade á zona, colocando esa pasarela de madeira coa supervisión do técnico municipal con un coste aproximado de 3.000 euros. E estes días, tendo en conta que a praia prácticamente nun 60-70% estaba impracticable, decidiu retomar o que fai 2 anos, pois xa suspenderamos, que é un mínimo de movimento de areas, en este caso tamén para tapar o cauce que formaran os temporais ao longo do inverno e da primavera xa ben adiantada a primavera. Por lo tanto, se moveron ao redor, estes días pasados, de 10.000 metros cúbicos de area. E manifestamos o mismo. Temos que actuar pola desidia, pola apatía, desinterés de costas do Estado, que en outros ámbitos leva a cabo actuacións multimillonarias e, no noso caso, pois ben, en este caso, negándonos tamén o dereito a ter aí, pois, nese espazo extraordinario, pois unha mellora ambiental, unha regeneración ambiental, ben a través do proxecto que o Concello pudese acometer, ou ben tamén o proxecto que no seu momento ou agora pois pode levar a cabo directamente como promotor costas do Estado. Pero, en todo caso, esta actuación que se está cometendo estes días se está facendo tamén coa supervisión dos técnicos de costas. Forma parte do que serían as condicións daquela autorización que nos chegou fai uns días e que o Concello decidiu asumir solamente pola temporada estival a cometer, como digo, tapado desa zona que a través deses temporais tamén ocasionara ese importante cauce en magnitude e en altura para que a praia estuvese accesible e practicable, utilizable tamén para as persoas de Bueu e para os visitantes tamén ao longo da tempada. O cal non vai a variar, obviamente, a nosa posición contraria e, polo tanto, a nosa negativa para acometer esa obra que haberá que facer e que teremos que insistir a costas e confiemos en que así sexa tamén do que sería esa obra, porque de momento que está vendo son traballos basicamente con maquinaria, esa obra tamén para protexer xa o paseo, como xa fixeron, pois fai aproximadamente máis dunha década tamén, xa no outro tramo da praia, do que sería desde o río de Inferno cara a poniente, cara a Bueu, aos dous lados do cauce. Pois ali xa cometeron 2 muros tipo escolleira tamén, que é o que neste momento se están propoñendo a continuación, pero cara a Portomayor. Por lo tanto, a postura do Concello seguirá sendo a mesma. Esa obra ten que acometela costas do Estado, o que si é certo que o Concello decidiu, como digo, esas 2 pequenas actuacións, unha que ten que ver co esa pasarela de madeira por temas de seguridade e outra para condicionar a praia da mellor forma posible, porque a verdade é que estaba en algún punto tamén perigoso. Esta explicación que creo que tamén que tiña que expresar aquí no Concello. Ten a palabra a voceira. Moitas gracias, alcalde. Bueno, digo voceiro que as circunstancias son diferentes. A única diferencia é a cor política, é dicir, que nun caso, e cando corresponde a Xunta a Corea Azul, e no caso do Goberno Central, vermella. É dicir, acabades de deixar tamén moi claro, é dicir, acabamos de empatar o partido.
por dicirlo dun xeito así, é dicir, estades recriminando e reprochando que o PP que votou en contra, porque claro, como era a Xunta, é dicir, o Grupo Municipal do PP é o que fai o seguidismo, non, do partido a nivel de Galicia, incluso a nivel estatal, e o PSOE e o BNG, sobre todo o BNG, son os que, bueno, sempre están coa veciñanza, virando sempre por os intereses da veciñanza e sin ter en conta nunca cores políticas e cores de administración, dependendo de quen goberne. Creo que aquí, que queda moi claro, é dicir, que non apoiades a moción simplemente, bueno, porque está gobernando en Madrid pois, o Partido Socialista, que contou no seu momento co voto pois, do BNG, e, bueno, que credes tamén facer un guiño en este caso, pois o vosso socio de goberno, e estades no vosso dereito, é dicir, pero non vir aquí a decir que son circunstancias diferentes. E despois, claro, di tamén o voceiro que claro, que costas que non recauda, non hai un afán recaudatorio. E como non hai un afán recaudatorio, entón o goberno de Bueu, que somos así de solidarios, pois facemos de prestamistas, e lle facemos un préstamo e encargamos un proxecto para facer, pois un paseo novo de 18.000 euros, que nin tan siquera ten informe de intervención, non ten RC, non ten nada a decir a dedo, como se suele decir en estes casos, que ainda se trouxe outro día a aprobación a factura no reconocemento extrajudicial. Esa é a solidaridade do Concello de Bueu. É dicir, os clubes deportivos están sin cobrar, as asociacións culturais están sin cobrar, porque non hai cartos, porque non se pode, porque intervención, porque reparos, pero para este caso, sin vir a conto de nada, porque non viña a conto de nada pedir facer ese proxecto, simplemente que viñan unhas eleccións municipais alá polo 2019 e había que presentarlle aos veciños que se estaba facendo algo, entón había que presentar un proxecto. Contratades a quen vos considerades, se lle pagan 18.000 euros, que agora ese proxecto, porque aparte costas, ainda por encima, con chulería, dicindo, pois fixates moi ben en gastar estes cartos, pero a nós isto non nos gusta nada. Así que facer o que queirades con el. Se tedes outra praia donde se esa titularidade municipal ou algún espazo, pois podedes utilizalo. Pero, dende logo, en Agrelo e en Portomayor non se pode facer. E tampouco se ten por que reclamar iso, é dicir, non, aquí, porque simplemente, entendes, como nós e como o PP fai, pois ora vos tamén facedes o mesmo. Por iso digo que o partido está empatado. E, despois tamén dame a impresión de que esas declaracións que fai moitas veces o alcalde e o goberno nos medios de comunicación, que cando unhas lee, hasta dá a sensación de que está cabreado, porque falta de empatía, desidia, inacción de costas, porque ademais o xefe provincial se comprometeu e dixo que iba a facer e non fixo, e xa está o goberno local de Bueu cansado de todo isto. Pero agora, claro, agora hai que amainar o posicionamento, entón dicir, non, nos vamos polas boas, o diálogo, gustanos o diálogo, queremos falar, e claro, como Costas pois non ten un afán recaudatorio, que máis dá? Nos seguimos gastando. E non vamos a pedir, porque claro, non se trata de ir pola vía judicial, tampouco, porque con Portos de Galicia, ou mellor coa Xunta, sí, se pode ir, e se vai, e se amenaza aquí cantidad de veces de que sí, que como non pague, pois que se iría pola... De feito, hai un acordo plenario de hai 2 anos, onde se decía que se Portos non facía o mantemento e non asumía as súas obrigas e as súas competencias, pois que se iría pola vía judicial, e aínda estamos esperando. Entonces, é dicir, creo que en este tema acaba tamén de verselle o plumeiro, en este caso, o goberno, e sobre todo o BNG, porque o PP e o PSOE, se queremos, pois podíamos estar un pouco máis condicionados, pero vostedes, que fan tan alarde, non? E, pois ensalzan sempre esa bandeira de que ponen riba, de ideoloxías, e ponen riba de tal aquí os veciños e as obrigas, e, sin embargo, agora mesmo acabades de decir que votades en contra, simplemente, pois porque é o titular, en este caso do Vial, é Costas do Estado, e en outro caso, cando é Montero Ríos, pois é Portos de Galicia, ou, dígase, Xunta de Galicia, e que, polo tanto, a única diferencia de voto é esa, nada máis. Moi ben. Se non hai ninguna intervención máis, procedemos á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Por tanto, non se aproba a moción. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a moción dos grupos municipais do BNG e do Partido Socialista en relación ás propostas da CIGA na campaña Stop Precariedade, Traballo Digno. É o ditame da Comisión Informativa do pasado 24 de xuño
Asuntos Xerais, que ten o seguinte dictamen. Votos a favor, 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e do Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos en contra ningún, abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra son dos voceiros dos grupos. Ben, boa tarde a todas e a todos. Esta moción que traemos, pois, como sucedeu coa moción da veciñanza de Beluso ou dos 3 colectivos que loitan a prol de que se declare museo o Faro de Ons, pois parte dun colectivo, en este caso dunha organización sindical, da CIGA, que presentan un escrito no Concello para que se trate estas propostas que eles defenden e que se veñan a tratar en pleno. Formulouse nunha xunta de voceiras pois traela de xeito conxunto, tanto BNG como o PSDG nos posicionamos a favor, o PP non quiso participar desta moción conxunta, entonces así a presentamos e así damos lectura á mesma. Fai 2 anos da aprobación da última reforma laboral, Decreto Lei 32/2021, do 28 de decembro, co que nace unha nova reforma coa gravidade de non derogar as anteriores, especialmente a de Rajoy, no 2012, que tantos recortes e danos ven causando os dereitos da clase traballadora. Desde a súa entrada en vigor, confírmase mes a mes que o que estivemos denunciando que sucedería no momento da aprobación. Novas modalidades de contratación polas que se multiplica a precariedade, cambiando a forma pero non o fondo, mudando as estatísticas pero non a realidade. Imponse a generalización da contratación a tempo parcial e a fixa discontinua, que pasa a sustituir os contratos temporais que se ven sensiblemente reducidos. Ao mesmo tempo, permítese o abuso e uso fraudulento dos períodos de proba como modalidade de contratación, de xeito que os contratos se rescinden por non superar o período de proba sen ningún tipo de indemnización, operando para todos os efectos como un despedimento libre. Por último, refórzase o papel das ETTs e das agencias privadas de colocación para levar adiante toda esta reforma en presuízo dos servizos públicos de emprego. Unha reforma laboral a que se suma o fomento dos ERTEs permanentes, a continuidade das desigualdades de xénero e a extensión dos baixos salarios mentres a patronal dispón de máis mecanismos legais para empeorar as nosas condicións laborais e salariais. Así, deste xeito, as empresas transfiren ao sector público os custos sociais de toda esta realidade de precariedade xeneralizada, ao tempo que se dificulta o acceso, a duración e as contías das prestacións por desemprego. O resultado é unha clase traballadora empobrecida, xa que se instaura por lei a inestabilidade e inseguridade laboral e se institucionaliza a pobreza laboral. Ter traballo xa non permite os ingresos necesarios para vivir dignamente e poder acceder a dereitos básicos como a alimentación e a vivenda. Son especialmente exemplo desta realidade a mocidade e as mulleres convertidas en man de obra barata, parecendo non ter fin a fenda salarial. A acción dos gobernos e da política laboral debe superar o centralismo, a sumisión aos principios neoliberais e que o economicismo dite a regulación e a aplicación dos dereitos sociais. A importancia dos dereitos da clase traballadora ten relación directa con poder facer fronte á xustiza social, os efectos do cambio no tecido productivo e no mundo do traballo, sobre todo aquí en Galiza, ante a descarbonización e o forte impacto da implantación das novas tecnoloxías na economía, en que se intensifica o proceso de valorización do capital mentres que se desvaloriza o traballo, acelerando a concentración da riqueza en menos persoas en territorios máis lonxe de Galiza, ao tempo que vai máis a risco a exclusión social dun elevado e estrutural desemprego. Son urxentes medidas para rematar coa precariedade, o abuso da contratación a tempo parcial e coa temporalidade en todos os sectores de actividade, tanto do ámbito privado como nas diferentes administracións e empresas públicas. Por último, no pleno do Congreso dos Deputados do pasado 10 de xaneiro, un dos 3 decretos sometidos a votación non saiu adiante e fixo que non se aprobase a prioridade aplicativa dos convenios colectivos autonómicos. Cómpre xa facer realidade un pilar básico do marco galego de relacións laborais e poder exercer o dereito a decidir e negociar en Galiza os nosos convenios colectivos, as nosas condicións de traballo de forma directa e democrática, con solucións xustas á nosa realidade laboral, social, industrial, económica e demográfica. Por todos estes motivos, solicítase ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro,
Reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e servizos públicos na nosa terra. Segundo, demandar ao Goberno español a derogación da reforma laboral de 2012 e aprobar un cambio radical na reforma do 2021 para a creación de emprego digno e con dereitos e a aprobación dunha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e favorece novos dereitos. Terceiro, instar ao Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada laboral semanal ás 35 horas para avanzar na aplicación da xornada de 4 días a 32 horas a semana, xa que os avances tecnolóxicos e os cambios na organización do traballo permiten facelo para xerar máis riqueza social. Cuarto, instar ao Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e acordos marcos autonómicos de acordo á modificación dos apartados 3 e 4 do artigo 84, que contempla o apartado dos dous primeiros artigos da Decreto 7/2023 de 19 de decembro. E quinto, asimesmo reclamar ao Goberno galego e español un acordo para completar as transferencias a Galiza das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materia de legislación e xestión do traballo, o emprego, formación e recoñecemento de prestacións. Transferencia íntegra da formación para o emprego. Ben, estes son os puntos que presentou a CIGA e que aquí damos traslado aos dous grupos. E, bueno, indicar que non lles foi posible intervir en este pleno, tamén se lles formulou como as dúas outras, digamos, propoñentes das mocións, pero, bueno, se deu traslado aquí desta maneira e se dará ahora acordo plenario. Abrimos unha quenda de intervención, se procede. Sí, Elena. Simplemente quero facer unha aclaración, non vou intervir en esta moción, pero sí quero facer unha puntualización ao que dixo o voceiro en relación á Xunta de Voceiros. Non é certo que esta moción saliu co apoio dos grupos nesa Xunta de Voceiros. Cando nos manifestamos que non íbamos a facer a proposta conxunta, o alcalde, e en aquel momento que estaba a concelleira do Partido Socialista, a voceira Isabel, vos quedastes en que o ibades a falar como goberno, que o ibades a considerar e que o ibades a falar. É dicir, desa Xunta de Voceiros, así como do tema da Rosa e o tema dos eólicos, así se plantexou, en este tema, na Xunta de Voceiros, non saiu esa proposta, senón que vostedes pois o falaríades e o traedes aquí. De feito, pudeste o traer no pleno pasado e non fixeste, se trae aquí. Entón, creo que hai que falar e decir as cousas como realmente foron. Sí, volver a indicar que esta moción, como todas as mocións que son presentadas dende fora, se levou a unha xunta de voceiras, se indicou que grupos querían asumila e o Partido Popular non quiso asumila. Aí fa unha aclaración, neste caso, que propoñían Elena nesa xunta de voceiros, e se introducía ali un cambio, efectivamente apoyaban. Quedamos de facer esa consulta, quero que se fixera a consulta ao día seguinte. A consulta é que querían aprobar na totalidade a moción. Exactamente, quixeron. Correcto. Que faríamos a consulta. Claro. Nos o falamos e miramos como tal. Bueno, pero creo que días... Como goberno, de feito, o alcalde fixo alusión, nos como goberno... No, decíamos que calquera pode ir, exactamente, como goberno, calquera grupo. En esa xunta de voceiros non saiu esa proposta consulta. No, pero creo que faláramos de que se lle preguntaría, en este caso, aos propoñentes, se querían aceptar ese cambio ou a supresión, eu creo que era dun apartado que había ali no texto da moción, se fixo, e creo que se lle respondeu a voceira do Partido Popular, que os propoñentes querían mantela tal cual. Eu creo que foi así o que se fixera, me parece. Pero, bueno, en todo caso, é certo que hubo o que hai que introducir esa matización ou esa explicación. En todo caso, se hai alguna intervención. Sí, Santos Pires. Vale. Quería saber se de goberno sabedes canto personal fixo deste Concello está como personal do Concello por incumplimentos graves de materia laboral do Concello de Bueu. Aproximadamente, porque as sentencias da Mildo todas son en contra do Concello en materia laboral. Prácticamente no 90% dos casos. Simplemente un criterio que quero saber logo a título personal. Sí, pero creo que o Concelleiro tamén sabe que a maioría das sentenzas non son fixas, non declaran fixos. As últimas
posiblemente xa están declarando fisos a eses traballadores e traballadoras, pero a inmensa maioría foron considerados indefinidos. É un matiz tamén importante do punto de vista legal. Cuestión distinta é que a través do proceso de estabilización que incorpora a RPT e a legislación e as sentencias que hai a nivel europeo, a través dese proceso de estabilización, o persoal indefinido ou fixo, ou mellor dito, se está convertindo pois prácticamente na súa totalidade en persoal fixo. Pero non só únicamente por esas sentencias. Se non hai ninguna intervención máis, procedemos. Perdón, sí. Sí, ben, pois nada, eu quería expresar, a opinión do noso grupo respecto a esta moción. Nos ímonos abster nesta votación, basicamente porque podemos concordar en moitas cousas que se expoñan aquí, non? Por exemplo, que España vai mal e que a xente pois cada vez é máis pobre, estamos totalmente de acordo, e benvido sexa pois que o PSOE e que o Bloque, que son os que están gobernando o Estado, se sean conscientes de que España vai mal e de que a xente cada vez teñe menos recursos, non? Chámanos a atención pois tamén que se fale de que estiveron denunciando e se fale disto cando precisamente un dos grupos que asina a moción é un dos grupos que aprobou esa reforma laboral. É dicir, estiveron denunciando algo que vostedes mesmos aprobaron. É dicir, é claramente pois unha incongruencia, non? E a respecto das cuestións relativas a Galicia, o que podemos facer é irnos aos datos, non? Sempre se di que o dato mata o relato, non? E a realidade é que dende que o Partido Popular de Galicia empezou a gobernar na Xunta no ano 2007 respecto da situación anterior, a realidade é que a taxa de paro é menor, a realidade é que a taxa de ocupación é maior, a realidade é que se están poñendo recursos públicos para apoiar o emprego, por exemplo, o emprego feminino, para o emprego de persoas pois, con necesidades especiais e que necesitan que se adapte o traballo, tamén para todos esos autónomos que sosteñen pois, o noso sistema, e, polo tanto, nós pois, creemos, obviamente, que boa parte desta moción está equivocada, pero como concordamos, por exemplo, na percepción de que España vai mal, na percepción de que a xente cada vez é máis pobre, pois grazas ao Goberno do Estado, pois nós ímonos abster. Nada máis e moitas grazas. Abrimos unha segunda quenda moi rápida de intervención, Xosé Leal. No, digo que se España vai mal, Galiza vai mal. Digo que non se faga ore de independentista, non volva ao de independentismo vostede. Estamos no mismo nivel, España e Galiza, por agora legalmente. Digo que se España vai mal, Galiza vai mal tamén. Non faga esa diferenciación. Bueno, está chascarrillo, entón, xa é suficiente. Non sei se hai unha intervención máis. En todo caso, simplemente o traicionado creo que o subconsciente. O Partido Popular en Galiza está gobernando desde o ano 2009. 2007 non. En Bueu, o BNG desde o ano 2007. Gracias. Procedemos á votación, polo tanto, da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Perdón, sí, cambiamos de tercio. Vamos á actividade de control da acción de conta das resolucións da alcaldía ditadas de derradeira sesión ordinaria do Pleno. En todo caso, faltan aquí os informes de reparo, pero parece que a intervención non os dera preparado para a sesión plenaria, terán que vir a seguinte. Rogos e preguntas, do lectura, en todo caso, unha copia para aí. E outra para a Secretaría. Está aquí todas. Do lectura moi rápido, as que formula a señora Esteve Freire. Co inicio da tempada de verán ten previsto o Goberno a posta en marcha dun plan especial de tráfico atendendo as demandas dos taxistas nestes últimos anos e que por parte do Concello ou do Goberno, mellor dito, se dixo que estudiaría resposta así durante as últimas semanas. Houve varias reunións co xefe da Policía Local, tanto para zonas concretas como o tráfico en xeral, e que están sendo implementadas neste primeiro día do verán a espera de proceder cun pintado mellora da sinaléctica que incidirá nestes aspectos tanto na banda do río como noutros viais ou vías municipais onde é necesario mellorar a seguridade. A segunda, de cara á tempada de verán, ten previsto o Goberno habilitar novos espazos de aparcadoiros disuasorio no casco urbano de Bueu. A resposta, estamos traballando na ampliación dos espazos de aparcadoiro e nos próximos días habilitaremos algún máis, tal e como fixemos nos últimos anos. Terceira, ten previsto o Goberno levar a cabo algunha actuación na baixada Praia Area de Bon para evitar que os coches aparquen no espazo marcado como senda peonil. Resposta, como sempre, a Policía Local, en coordinación coa Garda Civil, atenderá as diferentes incidencias que produzan no acceso ás praias do rural.
Seguinte, a Xira Galega de Balón á Praia, que se está celebrando en Bueu cada fin de semana organizada pola Federación Galega, conta coa colaboración económica do Concello. De ser así, existe convenio de colaboración coa Federación, que administracións participan na celebración do evento deportivo e cales son as obrigas do Concello cada fin de semana nesta xira. Resposta. Sí que conta coa colaboración económica do Concello. O Concello dispón de diferente material que se cede para a organización para o seu uso durante o evento, ademais de proporcionar medios propios do Concello con enerxía eléctrica e os traballos dos operarios municipais e petición dos permisos a Portos de Galicia que, como ben sabe vostede, pasarán a correspondente factura ao Concello. Seguinte pregunta. Que diferencia hai nos expedientes de reclamación patrimonial por danos causados por un vehículo nunha farola na rúa Montero Ríos 7 e os danos causados tamén por un vehículo no cruceiro da Rose? Vista a resolución da alcaldía referente aos danos de Montero Ríos, se resolve remitir a compañía de seguros do condutor do vehículo a reclamación, vistos os informes da Policía Local e técnicos municipais. Por que no suposto do cruceiro de Beluso non se actuou da mesma forma? Resposta. No caso da farola trátase dun ben de titularidade municipal e no caso do cruceiro non. O señor Chapela Durán formula as seguintes preguntas. Cando ten previsto anunciar o Goberno local a programación cultural e turística do verán en Bueu? Estamos ao de suyo, seguimos sen coñecer o programa, mentras outros concellos como a Moaña xa presentaron o cartel de festas como do Carme. Resposta. Mañá presentaremos a programación da Festa do Carme e o resto das actividades iremos dando a coñecer ao longo do verán. Pregunta. En que data se vai proceder ao arranxo da marquesiña da intersección entre a estrada provincial PO 1306 e autonómica PO 551 na entrada de Meiro? Van a facer durante o verán cando non hai curso escolar e se pode levar a cabo sen molestias ou van a agardar a setembro ou máis tarde? Resposta. Está en trámite a correspondente reclamación patrimonial logo da identificación do propietario e procederase en canto sexa posible. Pregunta. Teñen previsto facer desbroce na aldea de Meiro? Estes días hai veciños que están tendo que facer a roza de laterais dos camiños debido á imposibilidade de pasar cos coches. Resposta. Desde a alcaldía hai nestes momentos operativos 5 equipos para cometer as rozas nos distintos lugares que combinan medios de mecánicos e que se van facendo a medida das nosas posibilidades. No caso concreto de Meiro, acometemos a limpeza en algunhas zonas con tractor a parte do recinto para festa. Iso non significa que as zonas que quedaran pendentes e polas que iremos como cada ano. Pregunta. A finais do ano 2018, o alcalde de Bueu, Félix Juncal, comprometeuse coa Asociación de Veciños da Morada de Meiro a realizar unha actuación no edificio na Casa da Aldea de Meiro para facilitar o acceso a persoas con problemas de mobilidade. Perdón. Existe só o proxecto? Cando se vai executar? Que número de expediente ten? Ese, como noutros asuntos, está na senda do Goberno e, en canto sexa posible, levarás a cabo. Pregunta. Cando se vai realizar o valado do muro da Casa da Aldea de Meiro, que é limítrofe co eirado da Morada? Hai un risco claro de que, ao estar ao lado nun parque infantil, caia un neno abaixo. Resposta. O muro en toda a longitude do recinto da Casa da Aldea está prácticamente rematado e, unha vez que se complete, procederase á colocación do valado metálico. Por que motivo na zona de Trasouto se xuntaron as canalizacións de augas pluviais con fecais? Existe unha gran molestia debido aos cheiros e co impacto ambiental desta actuación. Resposta. Non coñecemos exactamente o punto ao que se refire, pero trasladarase aos técnicos para que revisen a zona. Pregunta. Ten previsto o Goberno de Bueu levar a cabo algún tipo de acción na fonte de Ermelo? Os veciños queixanse de que non bota case agua e de que sería importante recuperar a mina. Resposta. Se se trata da fonte que estaba dentro do proxecto de regeneración urbana de Ermelo, o Concello decidiu acometer a instalación dunha fonte na parte inferior do camiño para que, chegada a época estival, cando o caudal non é suficiente, para que verta pola fonte situada máis arriba, obxecto do que foi a actuación, poida seguir dando servizo á veciñanza. Se se trata da fonte do lavadoiro, foi recentemente acondicionada e, polo tanto, as dúas fontes públicas, aínda que unha dividida en dúas, ademais da que está na esculca, están plenamente operativas, salvo que nas últimas horas se manifestase algún problema. Pregunta. Cando ten previsto traer o Goberno local a pleno inventario de camiños da parroquia de Bueu? O 2 de xuño foi publicado no Faro de Vigo que esa aprobación se produciría ou no propio pleno de xuño ou a máis tardar no de hoxe, cuestión que non se produciu. Resposta. Estamos pendente do informe final da secretaria e
e farase en canto sexa posible. Pregunta cando se vai realizar unha limpeza profunda dos contenedores de lixo. Hai zonas nas que, pola calor, os contenedores cheiran todo o día. Resposta: as limpezas profundas de contenedores se fan periódicamente e coa tempada estival fanse con máis regularidade. Pregunta: estáse realizando correctamente a recollida do lixo? Hai zonas como a da rúa Alexandre Bóveda, onde se atopa o lavadoiro da Banda do Río, na que os veciños se queixan da falta de recollida algúns días de lixo fora dos contenedores e dos fortes cheiros. Resposta: faise a recollida estipulada coa empresa. De todas formas, cando existen problemas puntuais, dáse traslado ao xerente da mancomunidade e a propia empresa. Pregunta: cando se van renovar os paneis informativos de carácter cultural, patrimonial e turístico de Bueu? Algúns, como situados na esculca, na parte superior da igrexa de Santiago de Armelo e na inferior da mesma, son totalmente ilexibles. Xa hai meses que se transmitiu esta cuestión en pleno e, polo de agora, non foi atendida. Resposta: se está procedendo a retirada coa entrada do novo persoal, dado que se atopaba en mal estado. Ademais, estamos á espera dunha nova dotación de sinalización de rutas patrimoniais. Creo que non me quedou ninguna pregunta atrás. Yo presenté unha pregunta el viernes. Pois non sei. Por registro. Pois se a tes aí que desde a lectura, se procura responder. Eu a ver, non estuve e non podo... Pois non podo decir. Era unha pregunta que non chegou. Era... Vamos a ver, vosotros dijisteis en el periódico que las tarjetas para la Banda del Río. Las tarjetas de acceso a la Banda del Río. ¿Qué pasa con las tarjetas de acceso? ¿Qué calles comprende lo que es la Banda del Río? Porque yo pregunté y no me supieron decir. Tenéis que decir desde, imagínate, desde casa tal, Ramorta hasta la otra calle, porque la gente no sabe. Tenéis que decir, ya que decís la noticia, por lo menos decir las calles que entran, porque yo vine a preguntar en el ayuntamiento y a mí nadie me supo decir las calles que entraban. La gente pide igual la tarjeta de acceso y aún no se sabe cuándo, las calles ya están cortadas. Vale, después, un ruego. En la playa de la Banda del Río, detrás de la de Dina, está la barandilla rota y está puesta en la arena. A poco más una señora el otro día se cae porque estaba floja. Después, yo en el mandato pasado, en este mandato, os dije lo de las tulipas. Es una vergüenza que venga la gente al pleno y ese cristal sigue ahí un día, otro día, otro día. Después, la manilla de esa puerta está rota. Lleva ahí no sé cuánto tiempo. Abajo en registro hay un buraco en el techo. Después tenéis una caja de registro con los cables fuera. Es que, a ver, eso no es normal. Tenéis que, ya que estáis aquí, por lo menos ir arreglando algo. No os cuesta nada llamar al electricista que ponga una tapa en una caja de registro. Están los cables fuera, puestos con cinta aislante. Nada más. Pero quería responder a pregunta. En todo caso, non son tarxetas para pasar, para acceso. O que se informou nas diversas conversas que hubo con representantes veciñais, como cada ano, porque non é unha novidade ter esas conversas e intentar establecer un punto de encontro tamén para a regulación dos diferentes usos na tempada estival, e o que se anuncia públicamente é que a través da Policía Local se iba a xestionar as autorizacións para a utilización dos espazos que están reservados para o estacionamento para os veciños e as veciñas desa zona entre as 21 horas e as 9 horas. Ben, esas son as zonas que comprende o aparcadoiro do antigo aserradoiro e as zonas, digamos, de un uso mixto, tanto de servizos 15 minutos como de carga-descarga en Montero Ríos en diferentes tramos. E as persoas beneficiarias, os veciños e veciñas beneficiarias, obviamente, teñen que ser os desa contorna. Por lo tanto, no tramo de Montero Ríos, o que é a Rúa Caripa, Montero Ríos ata o cruce con Francisco Escanio, e as traseiras, o que sería a Rúa Caripa, a Ribeira tamén, toda esa zona de Ribeira.
Obviamente, as que teñen xa viais ou que teñen acceso desde viais nos que se pode circular e estacionar non son beneficiarias, obviamente, desas tarxetas. Pero son tarxetas que xestiona directamente a Policía Local, por lo tanto, e así se manifestou públicamente, hai que dirixirse á Policía Local, se lle facilita unha tarxeta unha vez que acrediten que cumplen con eses requisitos. Pero é para estacionamento, non para o acceso. Entonces, tú si haces la solicitud aquí en el ayuntamiento... Se lle dá traslado, no, se lle dá... Claro, correcto. Chamarán... Efectivamente, claro. Algún rogo pregunta máis? Xa entramos en todo caso... Sí. Buenas tardes. Quería saber, por favor, hacer un ruego del río da Pica, en Loureiro. Ese río está completamente, abandonado. Es que están silvas, están sin limpiar, está sucio, no se puede utilizar, los vecinos se quejan, por ahí hay paso también de la gente que viene de arriba para las playas, está todo fatal. Uno era ese, y otro que también en esa zona, lo que es las aceras y los jardines que están por detrás de la carretera general, eso pertenece al concello y también está súper abandonado. En las aceras, sobre todo, sería genial poder arreglarlas. Hay muchas personas con movilidad reducida ahí. Y hay muchos vecinos que, nos están transmitiendo esa ayuda, ese ruego. Nada más. Muchas gracias. Breve aclaración, como cada ano, porque son zonas que se recorren todos os anos, antes ou despois, se fará unha limpeza integral. É certo que aí todo o que é a urbanización do edificio Pintos, todos os setos, hai que rebaixalos, xa está dadas as indicacións ao personal de sardinería, hai que facer unha limpeza, un desbroce de diferentes zonas, limpeza do lavadoiro, e se é posible, darlle un chorreo tamén a esas aceras. Eso que está programado para dentro de días. Todavía non fomos capaces de chegar ali, pero se fará nos próximos días. Sí, correcto. Ben, eu quería facer dous rogos. En primeiro lugar, quería pedir que no Centro Social do Mar, na sala multiusos, que se proceda a limpiar con regularidade toda a zona da Cristaleira, non? Porque aparte, esta fin de semana, por exemplo, tivemos un evento como da Liga CT, e realmente é unha vergonza ver o estado desas cristaleiras, entón sería importante que se fixese esa limpeza. Despois, en segundo lugar, quería tamén facer un rogo, non? Que é que ás veces os concelleiros utilizamos ordenadores do Concello. Eu quería pedir que non se utilicen con fins personais, porque é bastante chamativo cando de repente un concelleiro, eu xa mañán, estou traballando co ordenador do Concello para preparar estas preguntas que presentei e aparecen fotos do señor Leal coa súa moza de viaxe. É dicir, que procedan polo menos se utilizan a vaciar o ordenador e non a deixar aí cousas de carácter personal, xa sin entrar en que se utilice un ordenador público municipal para ese tipo de cuestións. Grazas. Antes, que supoño que terá a resposta o señor Leal, o que se diría que tamén o seu grupo dispón dunha tablet desde o ano 2019 da que pode facer uso, se en todo caso ven ao Concello e non hai un ordenador que se lle poida acceder en ese momento. Pode facer uso da tablet que está en posesión do seu grupo. E en segundo lugar, seguindo o alcalde, queda un pouco feo que estuvera vostede husmeando un ordenador porque para ver un documento que vostede iba a facer un documento que tivera que andar vendo se había algo. Asegurolles ao público que igual a miña parella está vendo tamén o pleno, non son fotos comprometedoras, non hai... Xa pasei esa época das fotos comprometedoras e non as guardaría nun teléfono do Concello. Fora a brincadeira, dicirlle que este concelleiro leva dende o 2011 sendo concelleiro e podo dicir que o seu portátil sempre foi o seu portátil. Nunca utilicei un portátil do Concello. Entón, non me poña cara de sorprendido porque a sorpresa miña é que vostede ande entrando en diferentes carpetas dun ordenador de uso. Explíquelle o que queira quen queira. Bueno, non vamos a abrir o debate. En todo caso, se procede algún tipo de aclaración a un rogo que, non sei se a rogo pregunta, está dado. Pechamos aí o asunto. E non son fotos comprometedoras, para que sepa o público. Xa quedou claro. Ben, algún rogo pregunta máis? Sí, Manuel. O da limpieza... Era un rogo, non era unha pregunta. Pero bueno, se queres contestar, contesta. É un rogo que pideu que fagan a limpieza.
Eses cristales ainda foron limpiados cunha máquina que sabes que hai que poñer. Hai pouco tempo. Que pasa? Que agora está o tempo de cría das gaviotas e os cristales non duran ni un mes limpios. Non vas a limpiar toda a semana porque non é unha cousa fácil de limpiar. Manolo. É igual. Un rogo que xa o fixen no pleno anterior, seguirei no facendo sécula seculorum, porque creo que a situación non vai cambiar. Eu creo que un poquinho esperpéntico a situación que fixemos este principio de plenario, antes do plenario, porque temos en regulamento que impediría este tipo de actuacións. Está arreglado como se ten que facer no plenario. Entón, a xente non ten que intervir antes do plenario, ten que intervir no plenario. Entón, o regulamento hai que cumplilo. Só pedín outra vez, decir, lelo un poquinho máis, ese tipo de intervencións se poden facer en plenario e non temos que presentar as mocións consultas neste momento porque temos herramientas suficientes para que as interesados presenten as mocións no plenario. Que eso difire da interpretación que nos trasladarnos por parte da Secretaría, pero en todo caso non hai ningún inconveniente en que se aclare e se procede desa forma, o alcalde non ten ningún problema. Por eso, se fai unha aclaración. Presentarei unha solicitud de modificación dese número do 15% que falamos, porque é moi elevado. O problema que había no seu momento coa aprobación definitiva, porque se intentara introducir esa na aprobación inicial, era unha cuestión de legalidade. Creo que a legislación non permitía incorporar, en este caso, esa intervención por parte da veciñanza, pero se fai esa aclaración. No regulamento temos, non? Eu digo, eu creo que non, Exactamente así, Manolo. Pero igual, non? Igual presentan eles unha moción. Claro. Ben, pero en todo caso, retomamos, se revisa, e aínda que non o diga Manuel, aínda que non o diga desa forma, se se pode facer unha modificación, se fai, non hai ningún inconveniente. Vale? Gracias. Un pequeno rogo. Saque o... Pero o concelleiro quere facer un rogo, entonces? Sí. Ten a palabra. Rogaría un pouco de coherencia nos rogos do propio señor Daniel Chapela, porque sí que os cristais do centro social estaban sucios, este concelleiro comprobou, pero tamén estaba sucio pois dun picoteo que houve ali, que vostede saberá, porque creo que miraron que era parte do picoteo, o sea, non vostede parte do picoteo, sino que o picoteo foi un acto de presentación. No, Manolo, non. Vamos a ver. Se pode solicitar, bueno, pero tamén cando hai... Pero a alusión directa tamén houve antes a unhas fotos. Ben, non ten nada que ver coas fotos, Non, sei, pero non quero... Por rematar o rogo, por dicir... Xosé Leal, eso yo conta vostede despois, unha vez que remato o pleno. Disculpe, está... Pero gustaríame facelo. Pero fai despois. Retírolle a palabra, gracias. Ninguna pregunta ou rogo, damos por rematada a sesión. Moitas grazas, boas noites. En todo caso... Sí, bueno, haberá... Non vos deseso boas vacacións porque en suyo habrá algún pleno máis, Ben, en todo caso tamén... Non, eu, como é de costume despois, habrá un turno para o público, pero eu sinto moito por razóns persoais, teño que ausentarme, en todo caso quedan os concelleiros e as concelleiras aquí. Disculpen vostedes, vale? Hai concelleiros e concelleiras suficientemente maduros e maduras como para que poidan responder a todas as cuestións. Grazas e disculpas.